Damos paso deportes coa crónica do partido entre o Boire e o Racing correspondente á segunda B. Con empate a uns, rematou o partido xogado polo Boiro en Barraña contra o Racing de Ferrol. Os de Freddy comezaron con forza o encontro, creando varias xogadas de perigo e con máis ocasións de marcar que o equipo visitante. Sen embargo, abriría un marcador o Boiro cun golazo de Romai tras facer unha xogada en solitario. Sergio sacou o balón corto, Bandeira recibiu o de espaldas e Romai lograba arrebatarlo, facendo unha boa xogada e chegando preto da portería rival. Cando Nadio o agardaba, lanzou colando esférico na rede e anotando un acero favorable ao Boiro. Na segunda metade, os locais dominaron o partido, tiberon ocasión de marcar, pero Can Cerveiro visitante fixo boas paradas. O Racín Ferrol tratou de igualar o empate e lograba o José Lucun Zurdazo, que lle colou a pato pola escuadra. Houve oportunidades para ambos equipos e ben o Boiro foi o equipo que creou maiores xogadas e preto estivo de marcar en varias ocasións na segunda metade do partido. O Boiro está 17º na clasificación con 17 puntos. O próximo partido será o domingo ás 5 co Burgos.